Seguro que moitos de vostedes tiveron esta finde pois unha boda ou unha comuñón. Estamos en tempada alta de estes acontecementos que últimamente seguro que o pensaron tamén vostedes, son cada vez máis minibodas. Hoxe en día, preparar unha comuñón dá moito traballo. É que cada detalle conta. Os complementos son moi importantes, sobre todo eso, tanto combinar os calzados, cos cinturóns, cos tocados, as nenas, os nenos igual, pois sempre combinar, ora fíjense moito tamén no calzado. E ollo, porque agora o que non corre boa, o traxe hai que mercalo con meses de antelación. Se queres levar o traxe que a ti che gusta, que tal, ten que ser mínimo con uns 4 meses de antelación. O mesmo pasa coas reservas dos restaurantes. Mesmo existe xa a figura da comunión planner, que non lo ia dicir hai uns anos, onde o habitual era facer unha pequena comida na casa con amigos, veciños e familia. Un día moi bonito, que fixemos unha merenda na casa con chocolate. Unha festa entre os amigos, cos meus pais, non sei. Era sinxela, pero bueno, éramos moitos veciños. Os traxes moitas veces eran emprestados ou mesmo alugados e os complementos moi vistosos. Foi algo moi especial. Además con un sombreiro, así tipo Pamela, bueno. No equipo do termómetro, como poden ver, temos devoción por todo tipo de complementos. Luvas, diademas, gravatas do máis orixinais e, como non, o rosario. Triunfaban os semi-recollidos e as máis atrevidas ata levaban o pelo cheo de flores. Non podía faltar tampouco a medalla de ouro tan común nas comuñóns da época e vestidos sinxelos, pero sempre brancos. Non era o caso dos nenos, onde o azul mariño era a cor máis cobizada e o estilo mariñeiro unha tendencia que arrasaba. Xa ven, as comuñóns cambiaron tanto co tempo que pasaron de ser unha forma de xuntanza e tradición a converterse en todo un evento. Seguro que moitos dos nosos espectadores recoñeceron aí o noso Bernardo no vídeo. Eres como Benjamin Button, non pasa o tempo por ti, compañeiro. O mellor co tempo, como boviño. Moito cambiaron as comuñóns, verdade, equipo? Porque nos anos 90 o gasto concentrábase no esencial, non? Roupa, unha roupa sinxela, unha comida familiar asequible e poucos extras. A celebración movíase entre as 50.000 e as 150.000 pesetas. Canto tempo sen falar en pesetas. Isto virían sendo uns 300-900 euros actuais. Pero agora son, efectivamente, dicía o Rocío, case minibodas. O gasto medio mínimo sitúase alrededor dos 3.200 euros. Por partidas, a roupa, entre os 180 e 350 euros. O convite, o que sería o menú, a papatoria. Se poñemos 70-110 euros por persoa, con 50 convidados, xa nos poñemos nos 5.500 euros para darlle de comer os convidados dunha comuñón. Detalles de 250 euros a 500, e agora os extras, cada vez máis habituais. Hinchables e animación. 200-500 euros máis que sumaría o noso orzamento. A mesa 12, coas larpeiradas, a chamada agora Candy Bar, de 200 a 450 euros. O fotomatón, ou esa cámara 360 que nos grava dando voltas. 350 euros esta de oferta, se non chega os 750. E ata sai con DJ, que nos pode sumar ata 700 euros máis. Unha comuñón tipo, con 40-50 persoas, para resumir, móvese entre os 5.000 e os 7.000 euros. E con alguén máis, algún convidado máis, un local un pouco máis exclusivo ou máis servizos, como pode ser unha piscina, supera fácil os 8.000 euros, facer unha comuñón.